Eu, o que, aparte que me toca a min, o Son da Estación, que clausurará ese verano tan completo que ten a rúa este ano, que creo que é moi complicado que un mismo evento, nun mismo día, abranca tantos bloques como vai tocar este Son da Estación, que imos tocar música infantil familiar, música de baile tradicional, música actual, rock, indie, da escena galega. Ademais, o Son da Estación vai se dividir en dous bloques. O primeiro bloque este dedicado a música infantil, familiar e música tradicional, que ademais estamos tocando o eido dos artistas locais. Ao final, Valdeorras é terra de músicos, a Roa eu creo que ten dous estandartes, polo menos, ben destacados, que son Magín Blanco, Rués, artista polifacético desde os tempos de La Rosa ata os últimos tempos, con esas propostas que ten dirixidas a público familiar, que virán ca súa banda das Apertas, presentando todas esas famosas cancións que ten da Nena de Grilo, deses libros en torno a Nena de Grilo e o resto de temática infantil. A continuación, o outro estandarte Rués, que creo que é a Bertal, como escola de música tradicional é un referente en Galicia de fai máis de 30 anos, farán a súa demostración ca agrupación, tanto de música como de danza, pechando ese primeiro bloque. E para rematar, eu creo que é complicado buscar dous propostas tan divertidas que movan tanto ao público como son Grande Amore de Rapans, que son dúas bandas, Grande Amore por un lado mezclando ese rock con ritmos electrónicos o que non podes deixar de bailar en un momento, e de Rapans, que sen dúbida é unha das bandas revelacións deste 2024, que veñen de Muros, están nun auxe total. Creo que os dous artistas, tanto Grande Amore como Rapans, xa a primeira vez que veñen a Valdeorras, creo que van a ser un reclamo moi importante para a xente xoven, e creo que son dous propostas moi amigables para os oídos de todo o mundo, e moi dirixidas sobre todo para ese público un pouco máis xoven. E pechará esta sesión, este segundo bloque, Señora DJ, con unha festa super divertida. Señora DJ, o que fai é que cando estás pensando se marchar ou non, quedarte. Porque Señora DJ, ao final é un reclamo para que te quedes bailando, botando un rato máis cos amigos, de risas e baile. E creo que queda con eso un Son da Estación moi redondo que fixemos en colaboración con Turismo de Galicia, que nos queda un festival que é complicado tocar tantos paus en